Empezamos hai 3 anos con unha actividade extraescolar para facer cine. Eu tiña unha boa relación con Luís Avilés, que é director, entón ocurriu-se-nos montar como unha pequena escola de cine aquí. O proceso que decidimos seguir é facer exactamente como unha produción profesional. Comezar por unha historia, con un equipo para a historia, un equipo para a produción, un equipo para a dirección artística, un equipo para a dirección, e que cada equipo se responsabilizase moi ben do seu asunto. Empezou por un traballo de clase que tiñamos que presentar historias e as mellores eran as seleccionadas para facer un corto. Ao final saleu unha, pero remodelámola e acabou salindo esta mesturando as dúas. O que hai que colocar é ben a luz para que non refleje na cámara, para non destellar os personajes que están. Eu procuro, por exemplo, non mirar a cámara porque senón poñome nerviosa. Bueno, tamén di por aí que eso de mirar a cámara que é mellor ser ti mesma, pero sin estar pendente da cámara. Logo, a cámara que anda ao seu xeito e os actores ao seu. A Juanta da pértiga é ter que coller os sonidos todos e así que se vexa a pértiga na cámara. Cando se empeza, pois é a ilusión de empezar, que se ve moitas ganas que hai. E unha vez que a presentas e tal, bueno, que escoitas falar por aí por ela, pois sempre dache así un folgos a saber que a xente gusta de ver a película. Cada un ten as súas penas, mal de amores mil miserias, anos que nos vas contar, aunque o galo canta e canta. Isto non ten tanto un valor educativo hacia o audiovisual como un valor, por exemplo, de saber realizar un proxecto de equipo. Estes rapaces, a partir de agora, saben o que é sentarse a unha mesa, discutir, chegar a acordos e resolver problemas. Estamos facendo algo que ten futuro e que, ademais, enséñanos a traballar entre nós e aprendemos cousas novas, vamos, que é moi ben. E, sobre todo, que os cortos están en galego.